A menos dun mes para o inicio da Semana Santa, o ritmo de reservas no camping Ría de Arosa, na Pobra do Caramiñal, é bastante alto, a pesar da Covid. Dende a xerencia, móstranse optimistas de cara a esas datas. Nós, se non a cousa non empeora, en cuanto a reservas, temos un optimismo moderado. Está chamando xente, estánse facendo, non é o boom dos anos anteriores, pero si estánse facendo reservas. Aínda así están a expensas de coñecer cales serán as restriccións de mobilidade que haberá decretadas para entón. Vamos a ver o que as disposicións novas que pon a Xunta de Galicia con respecto si se abre, si non se abre, si se fai a Semana Santa, si non se fai. Segundo el, a crise sanitaria si condicionou boa parte do ano. Aínda así os niveis de ocupación non foron de todo malos, por riba do 70%, grazas á fidelización do cliente nacional. Si notou unha baixa con respecto ao cliente estranxeiro. Aquí na playa de Cabío temos uns clientes moi fidelizados que xa levan, incluso hai algún que leva 40 anos en todo o camping, desde o ano 80. No outro camping, o camping ten moitísimos menos anos, pero que si é certo é que ca pandemia o turismo estranxeiro non veio o ano pasado, e supoño que este ano pois pasará 3/4 do mismo. Nin carné sanitario, nin nada desto pode motivar a que a xente veña como viña antes a disfrutar dun camping. De cara ao verán, Manuel Domingo Rodríguez móstrase esperanzado. Segundo el, valería a pena sacrificar uns días agora na Semana Santa e non condicionar todo o período estival. Na miña opinión é preferible perder 3 días da Semana Santa, non botarnos á calle todos, que pode ser outro boom de outra cuarta ola, entonces a partir de aí prepararnos de cara ao verano. En certa medida, dentro do sector turismo, os campings están a ser os menos afectados pola crise sanitaria, xa que son unha forma de aloxarse segura e con todas as comodidades, en plena natureza.